Ano 1996, exactamente. Neste ano, non por información oficiosa, senón xa en libro publicado, o profesor que citei, Manuel Ferreiro, edita unha historia do himno galego, con todo o pormenor e toda a certificación, por así dicer, documental e con todos os testemunhos necesarios. Esta obra, de Leogán aos Pinos, o texto do himno galego, tivo nada menos que 4, en sucesivos anos, 4 edicións. 2 delas non venais, por tanto, que tivo unha ampla posibilidade de difusión. Aí, no Parlamento galego, pois tivemos, dentro do grupo parlamentar do Bloque Nacionalista Galego e eu, como deputada do mesmo en concreto, a idea de solicitar a constitución dunha ponencia conxunta, por tanto, dos 3 grupos parlamentares para a modificación da lei, para a reforma da lei. Compre lembrar que técnicamente trátase dunha reforma da lei, mas na realidade só sería atinente a restauración da letra verdadeira, non a máis nada. Non entrábamos na bandeira, non entrábamos no escudo, e a respecto do himno sería simplemente devolver as palabras auténticas, xenuínas, que Eduardo Pondal escreveu. Teño que recoñecer, e así o fago, que o presidente do Parlamento Galego da altura, Victorino Núñez, acolleu entusiasmado a idea e ofreceuse el propio para presidir a ponencia, como así aconteceu. Eu coido mesmo, hoxe naturalmente este señor faleceu, este estreno non o podo verificar, mas eu coido que el acariñaba a idea de mesmo asociar o seu nome a esta reforma legal ou a esta nova, entre aspas, institucionalización do himno. Constitúese a ponencia, nós, desde o grupo parlamentar, propomos 2 comparecentes, que son o profesor Ferreiro e o musicólogo Fernando López Acuña, que tiña, no seu momento, feito a voz Pascual Veiga para a Gran Enciclopedia Galega, que investigara toda a historia da partitura e, por tanto, que tiña toda a competencia para poder falar da música e da xénese, en definitiva, do propio himno. Os outros grupos parlamentares propoñen Neira Vilas, Baldomero Cores Trasmonte, Alonso Montero, Isaac Díaz Pardo, e faltame un comparecente que despois lembrarei. Comezan as comparecencias no mes de setembro e no mes de outubro no Parlamento galego. As 2 primeiras son dos de Ferreiro, de Manuel Ferreiro e de Fernando López Acuña. A terceira é a do letrado Baldomero Cores Trasmonte. A cuarta do escritor Xosé Neira Vilas. E a quinta, sí que me esquecía, era do doutor Amado Ricón Virulexo. Ben, as 2 primeiras que citei, obviamente, por toda a investigación realizada por eles, defenden a tese da necesariedade do que se pretendía da reforma da lei para incorporar as palabras verdadeiras, palabras auténticas que escreveu Pondal. E a do letrado maior do Parlamento, que era na altura Baldomero Cores Trasmonte, esprallouse sobre todo na lei de símbolos, na que ele interviñera directamente. E dá un dato moi interesante, que di, ben, non tiñamos acceso ao fondo documental da Real Academia Galega, porque era, palabras súas literais, hermética, estaba totalmente vedada, totalmente cercada para o común das xentes, e di que entón
tomado da letra que facilitou o Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento. E aponta que, en existindo a posibilidade de restaurar o texto real do himno, pois que así se debe facer, debe proceder a facerse. O Neira Vilas fai a historia, por así dizer, cubana do himno, moi ampla, con moita extensión. E, finalmente, indo ao tema, ao motivo concreto da ponencia, pois di que debe axustarse a letra do himno porque así foi como naceu, así foi como escribiu Pondal, palabras literais, e, por tanto, iso é o que hai que respeitar. Sorprendentemente, ou curiosamente, ao día seguinte escreve unha carta mecanografada ao presidente do Parlamento onde se desdí do que dixera. E di que quere precisar o seguinte: dixen que sí a eses cambios, a esas restauracións, e quero matizar. Despois de 90 anos de utilizalo, se tal como cantamos agora se axeita máis a función que o original pondaliano, non temos por que cinguirnos estritamente ao poeta. Non sabemos moi ben o que... O noso povo xa o aceptou. Claro que xa o aceptou así. Claro que o que descubriu Ferreiro, como clan por chan, pone por caso, mellor é darlle máis precisión ao texto. A estas alturas, coido, debemos escoller o que mellor se axuste á mensaxe do himno. Tamén Curros, na famosa cántiga, puxo nun xardín unha noite sentada e o povo que tiña máis saídas que a xardín cambiou por unha noite na eira do trigo. E o poeta aceptou complacido a modificación popular. Así deberíamos ter en conta e contrastar estas modificacións posibles, aténdonos ao que resulte 90 anos despois máis funcional. Eso penso, e modifico ese detalle na miña resposta no encontro de onte. Claro, erra aquí Xosé Neira Vilas porque, por exemplo, o exemplo que coloca, claro que houve modificación popular de unha noite no xardín sentada, unha noite na eira do trigo, que é o que todas e todos cantamos, pero iso non foi coa complacencia de Curros, de moito menos. Nas 3 edicións que ten Aires da miña terra, nada menos que 3 edicións, 1880, 1881, 1886, en todas elas figura unha advertencia do autor onde di que non está de acordo. Pero, en fin, fora diso, claro, chama a atención esta mudanza de proceder. E a Amado Ricón, que citei, en Redondelán, de nacemento, profesor nos Estados Unidos, é editor de obra de Pondal, de alguna obra de Pondal. Esta edición está acumulada, estas súas edicións están acumuladas de erros. A comezar porque Amado Ricón non soubo ler ben. Tamén é certo que o empeño é difícil, porque a letra de Pondal, todas as correccións sobre correccións e sucesións manuscritos, é moi entrambilicada. Pero en todo caso non le ben. E na súa comparecencia incorre nunha equivocación total, que é pensar que Ferreiro quer modificar a Pondal. Por tanto, el di que non está de acordo. E esténdese en consideracións como dicer, por exemplo, que Cinguido é un cultismo igual que Cíngulo, que Chan utiliza o Pondal moitísimo e que significa en sentido amplo terra onde os nosos antergos vivían. Logo hai cousas cómicas, porque di que Rouco, que ten unha orixe máis portuguesa que galega, e non elimina a existencia de Ronco, entón pon como exemplo ronquete, roncón da gaita, ronquexo, roncar, ronquido, cabo roncudo, que di el que é cabo roncudo e non roncudo, disparates. Ignorante di que, aínda que é un hiperenxelismo que significa o mesmo que ignorante, non hai razón para sustituílo. En fin, o cómico é xa que di o poeta hai que respetalo, a produción dun artista hai que respetala. É que imos cambiar hoxe a arte de Picasso, miren que exemplo escollo tamén, porque non nos gustan mellor os ollos como os pinta ou o nariz. Hai que ser sensatos e respetuosos cos nosos antergos. Ferreiro suxere férridos, mais férido ven do latín ferus, como ferox, feroquis, e así férido, etc. Ben, nada, el entende que sobre unha letra
supostamente auténtica de Pontal, Manuel Ferreiro ten o capricho de meter cambios, de maneira que non entendeu, claro, xa absolutamente nada. Ben, entón, nunca chegaron a comparecer o profesor Alonso Montero e Isaac Díaz Pardo. Eu non teño a memoria, e dubido de que alguén a teña, para explicar eses meses que median entre estas comparecencias e o remate da cuarta legislatura no ano 1997. Eu penso que a ponencia estivo á espera da comparecencia destes dous señores que acabo de citar, mas non se produciu nunca. Por tanto, remata a legislatura, non hai ditame, conclusións da ponencia de ningún tipo, decae e aí, por tanto, todo continúa igual. Pasamos agora á sexta legislatura. Na sexta legislatura volvemos á carga co tema nunha proposición non de lei para ser debatida no pleno que instala o seguinte: a cumprir e facer cumprir en todas as institucións e actos que dela dependan a emisión, reproducción, canto e interpretación do himno galego íntegro, tanto na letra canto na música. Cumprir e facer a Xunta de Galicia, claro. A realizar unha edición masiva da letra debidamente reproducida e corrixida, e máis da partitura do himno galego para a súa distribución e popularización en centros escolares, universidades, bandas de música, corais, grupos folclóricos, agrupacións culturais, medios de comunicación, asociacións de veciños, sindicatos, asociacións de empresarios, clubes deportivos, asociacións feministas, ecologistas e caisquer entidades máis do tecido asociativo galego. Terceiro, instar a Compañía de Radio e Televisión de Galiza que no uso das súas facultades e obxectivos definidos na lei que fundou, realiza unha campaña divulgativa como publicidade institucional da letra da música íntegra do himno galego. Cuarto, realizar a través das Consellerías de Educación e de Cultura unha específica campaña divulgativa nos centros de ensino obrigatorio e post-obrigatorio de animación ao coñecemento, interpretación e canto íntegros do himno galego. Esta iniciativa foi aprobada por unanimidade cunha rebaixa, sempre ten que haber unha rebaixa. Neste caso, a proposta do portavoz do Grupo Parlamentar Popular coa eliminación da palabra íntegro. O resto dos pontos foron aprobados por unanimidade. A xustificación que daba é unha xustificación peregrina realmente, porque dicía naquele pleno que o himno, cando se canta pola metade, por razóns de tempo ou polo formato do acto, o tipo de acto. Co cal, naturalmente, entón a lei comprobaríamos que non ten o menor valor, porque a lei indica ben clara cal é a letra do himno. No ano 2002 volvemos á carga cunha proposición de lei onde xa moi concretamente se instaba, sen constitución de ponencia de ningún tipo, a reforma da lei na definición do himno, non o poema aos pinos, senón o poema aos pinos nas súas 4 primeiras estrofes, e a corrección da letra copiada tal cal Pondal a escrever. Aí o grupo mayoritario, o Grupo Popular e o presidente do Parlamento deciden a solicitude de 3 ditames. O profesor Ferreiro, a Real Academia Galega e o Consello de Cultura Galega. O ditame do profesor Ferreiro foi moi diligentemente enviado no mes de novembro de 2002, no mesmo mes en que foi solicitado. Razoa todas e cada unha das modificacións, todas e cada unha das restauracións que a proposición de lei que citei incluía e defendía. Vayamos agora ás outras dúas, que son estas dúas institucións. A Real Academia Galega di que despois o plenario desta institución tarda varios meses, 3 meses, febreiro de 2003,
E di que a respeito da iniciativa presentada polo deputado, Ana María Pilar, etc. O plenario desta institución di, despois dun maduro exame, tomou por unanimidade o seguinte acordo. Isto vai me permitir que o lea, o seguinte non o vou ler, o do Consello de Cultura Galega, que é moitísimo máis extenso, pero este paga a pena, para que ouçan todas e todos vostedes os argumentos académicos que se utilizan. Emitir un informe negativo sobre a modificación da letra do himno baseándose nos seguintes argumentos. A. Hoxe a letra do himno xa non corresponde exclusivamente a Eduardo Pondal, senón que é patrimonio de todo o pobo galego, que o adoptou o seu texto actual, polo que en principio non parece prudente modificala. B. Unha característica de toda a obra de Pondal é a continua depuración e reelaboración dos seus textos, polo que resulta difícil coñecer cal é a versión última do seu texto para constituirse no himno galego. C. Pondal, en todo caso, coñeceu a versión do himno co texto actual e nunca manifestou a súa disconformidade con el. D. A substitución da palabra chan, que figura na versión actual, por clan, implicaría un reduccionismo que probablemente non sería ben entendido, xa que hoxe a voz clan posúe determinadas connotacións non sempre positivas. Entón, que veña Deus ou que baixe San Pedro e que diga se efectivamente isto ten un mínimo de solvencia académica.